Puente Dei. Puente Dei é unha localidade española ubicada na provincia de Burgos, dentro da comarca das Merindades, coñecida polo peculiar emplazamento sobre unha ponte natural de pedra escavada polo río Nela. Forma parte do municipio da Merindade de Valdeporras, comarca das Merindades. O territorio de Castela foi en principio moi exiguo. Vaise agrandando e faise necesario ao seu goberno a subdivisión en terrenos máis pequenos. De aquí xurden as Merindades, a cuyo frente estaba o Merín, sendo Fernán González o primeiro de Cancón. O país castelán divídese en merindades, creándose a de Valdevieso, Dobladina, Manzanedo, Valdeporres, Losa, Montija e Castella a Vella. Os Velasco, condestables de Castela, señores de Medina e duques de Frías, exercen control absoluto sobre a comarca das Merindades. E na loita contra os Salazar, que tamén optan a controlar as Merindades, son axudados polos Fernández de Vizuela e a familia Porres, cuya recompensa por esta axuda vai ser o señorío da Merindade de Valdeporres hasta o século XIX, no que estas son abolidas. Este pobo, tamén chamado Ponte de Deus, foi recoñecido como un dos povos máis bonitos de España. Puente Dei emplázase no curso medio do río Nela, onde o cauce deixa atrás os tramos máis cerrados do río e comeza a fluir máis lentamente ao longo da conga baixa. Así, o río accede a Puente Dei desde o canón do Escornadeiro e a veiga do Cinto, e tras cruzar a ponte natural transcorre por unha chan aluvial caracterizada por meandros e inundacións periódicas. En tempos antigos, o río trazaba un meandro alrededor da actual ponte natural, que co tempo, e dada a naturaleza cástica da pedra, foi furado e disolto pola auga, dando como resultado o arco actual. Cando me acercaba a ver a fervenza, a desconfianza era alta, dada a pouca auga que levaba o relato, mais a sorte quixo que poidese ver caer a auga da fervenza da Mea, que é un salto de auga visible a pouca distancia do pobo, ao que de feito pódese chegar a pé desde Puente Dei, aínda que somente estén auga en tempo de fortes choivas ou de xe, como se deu neste caso. Comenzamos a ruta ao deixar o coche aparcado ao pé da estrada nun improvisado aparcadoiro. A 200 metros da fervenza onde caben tan só 5 coches. Seguindo o desvío que atopamos ao lado do propio aparcadoiro, un desvío que nos permite iniciar a senda por un sendeiro estreito e fermoso, sempre en suave ascenso e paralelo ao barranco da Mea, de augas turquesas. Presenta un camiño que vai atravesando casas. Dada a cor amarela que se aprecia en algunhas zonas do fondo e arredores do riachuelo, segundo a miña percepción, diría que a auga leva sofre, ou máis ben lodo, que arrinca dos materiales polos que atravesa e deposita no curso do río, onde que non sei en que cantidades, polo clara que se ve a súa auga. Tras completar o ascenso, atopamos un salto de auga espectacular, cun cartel informativo dun pequeno sendeiro que nos permite disfrutar da fervenza por detrás e pola outra beira do barranco. Un lugar encaixonado cheo de magia do que poder disfrutar. A fervenza sita na merindade de Sotoscueva entre as localidades de Puente Dei e Quintanilla, aproximadamente a 1 kilómetro de Puente Dei. No camiño a fervenza predomina un paraxe cárstico formado por pedra caliza e unha flora na que predominan os robles, fresnos, majuelos e arces, ademais dunha fauna de buitres e aguias que cando o tempo acompaña sobrevoan o paraxe.